Este venres Tomeza inaugurará o seu núcleo de centralidade, un parque con pistas deportivas, unha área infantil e un merendoiro son os novos equipamentos cos que conta a zona de Casal do Río. Que se renovou absolutamente todo, eu creo que uns criterios de calidad urbana, iluminación, para práctica deportiva, para tomar aí un pisco labis, separado da estrada, eu creo que quedou un espacio de uso comunitario perfecto, non? A actuación complétase coa mellora do Centro Social de Lusquiños. Aquí mellorouse a accesibilidade ao edificio e a parte baixa da parcela. Instaláronse ademais varias grellas e un espazo para cativada. Gustárame como quedara inicialmente, foi un proxecto de rehabilitación perfecto en relación tamén coa historia de Tomeza, dos canteiros, e que ahora queda ali un espacio de convivencia que complementa este espacio deportivo e tamén de convivencia, non? As dúas zonas están conectadas por unha senda peonil. En total, a actuación contou cun orzamento de máis de 466.000 euros financiados por fondos europeos. Vamos a intentalo facer en todas as parroquias, non? Que é unha forma de trasladar todos os estándares de calidade que estamos executando ao longo destas décadas na cidade de Pontevedra tamén aos barrios e as parroquias. Este venres o Concello celebrará un pequeno acto de inauguración. Será no Parque do Casal do Río a partir das 6:30 da tarde.